O Concello de Boiro está a traballar na digitalización dos seus recursos turísticos a través dunhas guías que se poderán descargar mediante código QR. Trátase de a instalación naqueles, como digo, de recursos turísticos, pero tamén de outro ámbito, naturais, culturais, etc., nos que o visitante, pero tamén o residente, poda acceder á información relativa a ese recurso de un xeito fácil, intuitivo e, ademais, que lle proporcione toda a información que ao respecto previamente se cargue na ficha correspondente dese recurso, non? Os códigos que se instalarán nos principais puntos de interese cultural, histórico ou paisaxístico darán acceso a información completa sobre o recurso a visitar, así como audioguías en 4 idiomas. Co escaneo deste código QR o que vamos é acceder a unha ficha dese recurso, pero tamén temos a posibilidade de acceder a todas as fichas que compoñen os recursos turísticos, culturais, como digo, ou naturais do Concello de Boiro. Poderemos acceder directamente e de aí sacar a información que precisemos. Incorpora, ademais, unha audioguía, é dicir, ademais de que podamos leer nos un texto donde se nos facilite a información correspondente, ademais podémolo utilizar no modelo audioguía. Poderemos ir andando, camiñando, visitando ese recurso e escoitando a explicación do contido do propio recurso, non? Esta audioguía inicialmente vámola a facilitar en 4 idiomas, en inglés, en francés, en castelán e en galego. O concelleiro de Turismo indicou que a confección das guías estará rematada no prazo aproximado dun mes e a continuación procederase á instalación dos paneis cos códigos QR nunha quincena de espazos emblemáticos do municipio.